Neste capítulo de Historias de Galicia quixémoslles contar como os galegos foron habitando o territorio desde o castro ata a cidade moderna. Pero se algunha forma de asentamento é propia de Galicia e conformadora do noso ser colectivo, ese é a aldea. Máis de 1000 aldeas xa quedaron deshabitadas en Galicia segundo o Instituto Galego de Estatística, e outros 8000 núcleos rurais están a piques de desaparecer. Con elas van esmorecer formas seculares de entender e de atender a vida. Perdemos un patrimonio etnográfico, paisaxístico e cultural que nos levou séculos crear. Para un labrego, a terra que queda a monte é unha terra inculta. Para as leis do mercado global, a aldea non é máis ca un atranco que só produce custos e ningún beneficio, e por iso ten que desaparecer. Mentres o interior de Galicia está quedando deshabitado, a franxa litoral está sufrindo unha forte presión urbanística e especulativa. Ademais, cidades como a Vigo ou esta da Coruña encabezan xa grandes áreas metropolitanas nas que os núcleos de poboación e os concellos constitúen un continuum no que os límites administrativos perden o seu significado. As necesidades de servizos son comuns para os habitantes destas áreas metropolitanas, e, polo tanto, é lóxico pensar que as respostas aos seus problemas tamén deben ser comuns. Pero esa historia aínda hai que ver como remata para poder contala.